Estamos vendo como é a estrategia da Xunta de impedir proxectos naqueles concellos que non son da súa cor. En tan só 5 días de goberno do Partido Popular vimos como desfilaron diversos conselleiros e conselleiras que durante os últimos 2 anos e medio non viñan absolutamente a nada a Ribeira. Caso paradigmático é o da conselleira de Política Social, Fabiola García. Durante 2 anos e medio estivemos pedindo reunións que nin nos contestaban e agora, pois en 4 días, veu a Ribeira a prometer unha residencia que o goberno anterior nos bloqueaba. En Ribeira faltaba un titor para o curso de terceiro B de primaria e durante semanas a comunidade escolar estivose mobilizando e unha vez que se produciu a moción de censura, pois sí que dotaron a ese centro de profesorado. Estamos aquí ao lado do Centro de Saúde de Ribeira, onde pois a veciñanza se manifesta cada semana e leva xa máis dun ano demandando algo que é un dereito esencial. Neste centro de saúde que atende a máis de 18.000 persoas deberían estar traballando 14 médicos a tempo completo. Pois ben, a día de hoxe traballan a metade. Dende que asumimos o goberno municipal, unha semana máis tarde, xa recibíamos unha notificación por parte de Portos de Galiza, dicindo que as festas de Ribeira non podían ser onde se viñan celebrando ao longo dos últimos 40 anos. Estiveron manobrando durante todos estes anos para crear un problema onde non o había e, por tanto, tratar de xustificar unha moción de censura que non se sostén por ningún lado. Dicían que había incluso ofrecementos económicos para impedir no ano 2023 o acordo de goberno co Bloque Nacionalista Galego. Haberá que preguntar se agora subiron a aposta. A propia alcaldesa dicía que non había ningún tipo de documento asinado entre o Partido Popular e o Partido Barbanza Independente. Iso sabemos que non é certo. Dous partidos non se sentan durante 3 meses a consensuar unha moción de censura sen ningunha folla de ruta. Non foron capaces de presentar un folio das cousas que iban facer neste ano e medio que queda de mandato, pero tamén eu creo que si hai unha folla de ruta por detrás, que hai uns intereses partidistas e particulares que non poden ensinar, porque senón caeríalle esa cara de vergoña e incluso algunha persoa podría estar no xulgado. Foron semanas moi intensas, pero sobre todo quedome co cariño da xente e eu marcho moi orgulloso e coa cabeza moi alta de todo o que fixemos. E sobre todo porque estamos vendo un respaldo maioritario da veciñanza de Ribeira ao noso proxecto e sobre todo á nosa maneira de gobernar. Por tanto, un marcha coa cabeza moi alta e moi contento de todo ese cariño que estamos recibindo.